O prometido é débeda, temos a discoteca montada, temos xente que quere bailar, temos un dos mellores DJs do mundo mundial, ven con Isis desde a Coruña e xa estamos dispostos todos a divertirnos moitísimo na nosa discoteca particular do Bamboleo, DJ Sonic! Esta non é unha festa calquera, é unha noite para canta o meu son, baila o meu son, o son da miña terra. Galicia soa así, mans arriba, mirando o ceo, sinte música, móvete conmigo, corpo moi sexy, mente moi quente, sube a música DJ. Galicia está de festa, Galicia está de festa. Galicia está de festa. Galicia está de festa. Esta non é unha festa calquera, é unha noite para canta o meu son, baila o meu son, o son da miña terra. Galicia soa así, mans arriba, mirando o ceo, sinte música, móvete conmigo, corpo moi sexy, mente moi quente, sube a música DJ. Galicia está de festa, Galicia está de festa, Galicia está de festa, Galicia está de festa. A Coruña, Ourense, Pontevedra, Lugo. Galicia está de festa. Galicia está de festa. Gracias. Bravo, Moitas bravo, gracias. non te vayas. Gracias. Bravo, como estás, Sonic? Que tal, Isis? Que tal? Encantada. Oye, moitísima gracia, ainda para diante de montarnos esta discoteca aquí, como está o mundo do house, do dance en Galicia, porque vos sodes casi pioneiros nesto, non? Bueno, a verdad que sí, que, bueno, levamos a uns cantos anos co proxecto musical DJ Sonic featuring Isis. Bueno, o proxecto, bueno, tivo uns lixeiros cambios e todo eso, porque agora nos adaptamos un poquinho a sonidos máis comerciais, esas cousiñas, Te pero... dices como bailaba aquí. Ven aquí, por favor, un aplauso muy fuerte. Oye, gracias a todos. Felicidades. Oye, vente para acá. ¿Cómo te llamas? Toño, ¿de dónde es, tío? Melide. De Melide. Todo el mundo en Melide baila así. O sea, oye, pero un fenómeno, ¿eh? Oye, un fenómeno. Menuda exhibición que fixeches aí. Bueno, os demais fixeron o que puideron, pero ti un fenómeno, Pero ¿eh? teñen estes, por exemplo... Bailan así todo o mundo na discoteca. Eu xa o teño visto por Sí? aló, por Melide, por aí, Ti eh. pinchas en moitos lugares de Galicia, non? Bueno, por ahora tiven a sorte, sí, de Sí? pinchar. Sí, sí, E sí. Isis vai sempre contigo cantando con este Galicia está de Casi, festa. por ahora, cando- casi sempre. Sí, Sí? sí, sí. Cuando cadras. Cando cadra, disfrutas, non? Sí, sí, muchísimo. Oye, queremos agradecervos moitísimo. Por certo, os mellores discos, sin nombrar a ningunha, están dentro das cidades ou fora? Mira, esta pregunta quería contestar a ela. A ver, Isis.
A ver, non é por fardar, eu son de Villalba. Hai unhas discotecas moi boas en Villalba. Sí. Hai unha. Sí. Despois en Moimenta tamén hai unha moi boa. Despois en Villalba tamén. O sea, triunfades, vamos, En directamente. Porriño e en Ordes son moi boas, ni punto Bueno, de pois aí comparación. mandamos os de Melide de xira tamén artística por aí, a cantar e a bailar. Gracias por estar aquí, Sony. Gracias Foi un a vos. auténtico placer. E a seguir, pois, facendo house, facendo dance, ou que vos vayan pedindo as novas generacións de rapaces e rapazas, vale? Unha cousiña que vou Dime. decir, oye, mira, que próximamente, en menos de un mes máis ou menos, saldrá o videoclip, do Galicia está de festa. Sabédelo, videoclip, o sea que todo o mundo a mercalo, a velo en internet e o que faga falta. Sony, foi un auténtico placer que estiveredes O aquí. placer é noso. E verte a ti, Oye, que che retoquen o maquillaxe, vale? Voume con Claudio, o Dirty Dancing, gracias, Claudio.